O Malecón de Ribeira volverá a converterse nunha feira de oportunidades entre 8 e 10 de agosto. 21 establecementos instalarán os seus postos para sacar á rúa os seus artigos con interesantes descontos. Os días vai ser de viernes a domingo, do 8 ao 10 de agosto, no que no Malecón estarán instaladas pois 20 jaimans onde cada comercio vai estar instalada. Este ano participan 21 establecimientos, no cual estamos super satisfeitos de que a xente lle guste esta actividade e lle quite rendimento, digamos, a esta campaña, non? Tamén queremos agradecer a Agadea, que tamén vai a participar na decoración de todas estas jaimans e seguir apostando polo comercio local. Destaca este ano o sorteo especial organizado pola Asociación de Empresarios para conmemorar a 20ª edición. Será o domingo a mediodía e o agraciado levará un vale de 150 euros para gastar no mesmo día na feira. Como é o 20 anos que leva a Asociación de Empresarios, no meu caso, na directiva, levamos 6 anos levando a cabo este tipo de eventos, pois este ano queremos beneficiar a todos os participantes que pasen a comprar e visitar a feria, pois vamos a obsequiar o domingo a 1 da tarde pois 150 euros para gastar no que é, digamos, a feria ese mismo día. Digamos, os vales vanse repartir de viernes, sábado e domingo hasta a 1 da tarde polas compras que se fagan en cada establecemento que hai aí ubicado no Malecón.